Os amantes do tango viviron esta madrugada en Bos Aires un dos momentos máis especiais do ano coa fin do Mundial de Tango. Como non podía ser doutro xeito, os gañadores nas dúas categorías a concurso, pista e escenario, foron arxentinos. O tango xa ten novos reis deste estilo musical de ritmos lentos e sensuais. Jonathan Saavedra e Clarisa Aragón son os campións do tango de pista, a modalidade máis popular desta danza tradicional. Porque realmente no la esperaba, porque hay parejas que cualquiera puede haber salido campeona, y eso es lo inesperado, que uno nunca sabe quién va a ganar. Na categoría de tango escenario máis acrobático e coreografiado, os campións foron Ezequiel López e Camila Alegre. Imposible conter a emoción ou lograr un soño. Esto es una caricia enorme al alma y nada, a seguir adelante, creciendo. Pero a gran festa do ritmo do 2x4 deixou outros grandes momentos. Gabriela Torres, de ascendencia pontevedresa, participou no Mundial bailando en cadeira de rodas. Hoy por hoy la silla no solamente fue mi medio de andar por la vida, sino también me dio la posibilidad de mostrarme como bailarina en silla de ruedas. O seu obxectivo, máis aló de gañar, era o de derrubar barreiras e conseguir un cambio na mirada social. Preto de 600 parellas procedentes de todo o mundo competiron nesta edición do Mundial de Tango. O evento pretende ensalzar esta danza nacida entre a clase obreira como un dos símbolos da cultura argentina.